Begoña Caamaño Rascado naceu en Vigo o 14 de outubro de 1964. De pequena era unha nena moi curiosa a que lle encantaba ler libros e facer preguntas sobre todo o que pasaba ao seu redor. Medrou nunha familia onde se falaba moito de cultura e de ideas, e iso axudoulle a converterse nunha persoa moi independente e valente. Estudou ESB no Colexio Amor de Dios e o bacharelato no IES Coia II, o actual IES Alexandre Bóveda. Despois marchou á universidade. Os estudos universitarios fixos na Escola de Maxisterio CEU, adscrita á Universidade de Vigo, onde remataría esta carreira, e na Universidade do País Vasco, na que se graduaría en Ciencias de Información. Acabou dedicándose ao xornalismo, que era o que máis lle apasionaba. Traballou moitos anos na Radio Galega, onde defendía a lingua galega, a cultura e a igualdade entre homes e mulleres. Moitas persoas lembran a Begoña Caamaño porque utilizaba as palabras para axudar os demais e defender as súas ideas con respecto e valentía. A traxectoria xornalística de Begoña Caamaño estivo marcada por un firme compromiso ético, acompañada dunha presencia sindical moi activa. Nos seus inicios profesionais traballou nos servizos informativos da Radio Popular da súa cidade natal, Vigo. Os seus primeiros pasos da radio e prensa escrita foi Radio Noroeste en 1985, Radio Popular Cadena COPE en 1988-1989. A partir de 1989 incorporouse na Radio Galega. A partir de 1992 trasladouse á sede central de San Marcos en Santiago de Compostela, onde realizou tarefas como redactora de diversos servizos de información no Diario Cultural. Traballou nas seccións de Cultura e os servizos informativos da Radio Pública Galega e presidiu o Comité das Interempresas de Corporación de Radio e Televisión de Galicia, onde adquiriu notoriedade por as súas denuncias de manipulación do propio medio público galego e do tratamento da información sobre o afundamento do petroleiro Prestige en 2002. O seu traballo como xornalista non se limitou á radio, xa que foi colaboradora de diferentes xornais e revistas, traballando como correspondente da Axencia de Noticias Galegas e articulista nos xornais El Sol, A Nosa Terra, Novas de Galiza e na revista Tempos. O seu activismo progresista levouna a colaborar en publicacións feministas. Desenvolveu tamén labores de carácter sindical. Unha anécdota curiosa é que, aínda que traballaba na radio e estaba moi ocupada, comezou a publicar novelas xa de adulta e conseguiu converterse nunha escritora moi importante en pouco tempo. As súas novelas máis coñecidas son Circe ou O pracer do azul e Morgana en Esmelle. O feminismo de Begoña Caamaño era unha proposta transformadora, radical, anticapitalista e pacifista, que buscaba cambiar o xogo nunhas reglas dando apoio á soberanía das mulleres no centro. Foi unha das promotoras da Asociación de Mulleres Galegas na Comunicación Mugacom, con fin de defender a igualdade de xénero no xornalismo. Colaboradora en diversas revistas feministas e antimilitaristas publicadas en Galicia. Dúas das súas publicacións tiveron un peso importante no apoio do feminismo Circe e Morgana en Esmelle. Con Morgana en Esmelle, 2012, recibiu varios premios literarios entre os que se encontran o da Crítica da Narrativa Galega, así como o Premio Ángel Casal e o da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Morgana en Esmelle trátase dunha reflexión que xira en torno á responsabilidade de asumir as consecuencias non desexadas de cada un dos nosos actos. Un debate sobre a necesidade de facer compromisos incómodos e involucrarse en momentos históricos. A obra explora a culpa, a responsabilidade dos actos dende unha perspectiva feminista e crítica. Circe ou O pracer do azul é unha novela en lingua galega publicada pola editorial Galaxia no 2009. A obra vai unha reflexión de mitoloxía grega dende un punto de vista feminista, non só centrándose nas mulleres como personaxes principais, senón enfocando a súa feminidade. Debido
A súa repentina morte finou en Santiago de Compostela o 27 de outubro de 2014, aos 50 anos, deixou inacabas dúas obras. Unha terceira novela con unha muller como protagonista, Xerazade, e unha novela sobre a vida da súa bisavoa. Begoña Camaño segue sendo unha figura moi importante da cultura galega. Neste ano, o Día das Letras Galegas está dedicado á escritora e xornalista Begoña Camaño. A figura de Begoña Camaño é especialmente importante porque recuperou mitos e historias tradicionais para darlles unha nova mirada desde as voces femininas. Conmemorar a Begoña Camaño nas letras galegas tamén significa recoñecer unha literatura galega máis diversa, contemporánea e aberta ás preocupacións sociais actuais. A súa obra conecta coa mocidade porque fala de identidade, de liberdade e de necesidade de construir unha sociedade máis xusta. Por iso, a súa homenaxe non é só un recordo do pasado, senón tamén unha homenaxe á forza da palabra comprometida.